O cribado masivo levado a cabo en Ribeira permitiu recuperar o control sobre a cadea de contaxios ao detectar 4 positivos asintomáticos entre as preto de 4.000 probas realizadas. En definitiva, o que intentaban un grupo determinado de edad cunha situación laboral concreta, pois intentar descubrir asintomáticos que volveran a tentar recuperar a cadena de contaxios que se tiña perdido no que é eses contaxios que eran produto de a relación entre a floristería e dous barcos, e creo que o feito de acudir prácticamente 2 de 3 personas e o feito de que tan solo se deran 4 positivos, pois creo que deixa a situación que xa era de tranquilidade moito máis todavía si cabe. Estes resultados fan pensar nunha tendencia positiva ante a favorable evolución dos casos activos que se traducirán en altas nos próximos días, permitindo previsiblemente que Ribeira abandone o nivel máximo de alerta. Esperamos seguir por este camiño e que esta mesma semana se empecen a reducir o número de persoas que están de alta ou positivas no concello. Afástase, polo tanto, a necesidade de ter que aplicar medidas máis restritivas, unha posibilidade que, segundo explica o alcalde, non se chegou a plantexar. Pero hasta onde eu sei nunca estuvo en riba da mesa, non? A situación de Ribeira é moi diferente a deses lugares que estuveron ou están, digamos, co peche perimetral, pero en Ribeira nin en estos momentos o necesitamos, nin, volvo a repetir, estamos na situación deses outros concellos, non? A pesar da mensaxe tranquilizadora, o alcalde insta a veciñanza a non baixar a garda e extremar as medidas de precaución para vencer o COVID.